moi bo día. Permítanme que as miñas primeiras palabras sexan de alento ás familias e de enviarlles un abrazo nun momento que me imagino que é un dos tragos máis amargos da súa vida, todo afecto desde aquí. Señor Feijóo, na pregunta de hoxe queremos coñecer cal é o seu balanzo sobre os logros para Galiza desas intensas e duras negociacións que vostede mantén co Estado. Se mo permite, vou a facerlle eu un avanzo. Primeiro, en materia de novas competencias para Galiza, o seu resultado, cero. Segundo, somos unha comunidade que é exportadora neta de electricidade. Resultados, beneficios para as familias e para as empresas galegas, cero. Terceiro, alta velocidade. Acabamos de ver como festexan noutros territorios os 25 anos da chegada do AVE. Vostede aquí defendendo o enésimo retraso. Se nos fiamos da súa palabra no ano 2019, é dicir, 30 anos de retraso. E o seu último logro é o recortazo de 442 millóns de euros dos orzamentos do Estado. E que fai vostede? Pois nada, está feliz como unha perdiz e o que crea é unha comisión de seguimento do recortazo. Pero claro, esta non é a única comisión. En decembro tamén creara vostede outra comisión, non sei se lembra, a Comisión de Coxestión da AP9. Resultados desa comisión? Máis atascos e máis peaxes. Pero por si todo este balanzo non fora o suficientemente brillante, acabamos de ver os últimos escándalos que salpican ao seu partido, os escándalos de corrupción que ademais teñen a particularidade que afectan de cheo ao interese xeral do noso país. Na denominada Operación Lezo acabamos de ver como se imputa a Villarmir, o propietario de Ferroatlántica, e nada máis e nada menos que, por suposto, financiamento ilegal do Partido Popular. Por certo, moitos e moitas aínda lembramos eses xenerosos donativos de Villarmir á Fundación Fraga. Señor Feijóo, eu, desde logo, non sabe canto lamento ter que vir hoxe aquí de novo a incordialo con este tema, pero é que ten unha decisión importante que tomar e hoxe mesmo a empresa acaba de dicirlle cal é a data na que ten que resolver, o 31 de maio. Mire, competición formal ou sin ela, todos e todas sabemos cales son as intencións de Villarmir, facer caixa coas centrais dos Sallas, coller a pasta e pirarse. E vostede, señor Feijóo, ten que decidir de que lado está, se está do lado do imputado Villarmir ou se está do lado do emprego da Costa da Morte, da defensa dos intereses xerais e para unha venda que non só sería ilegal, sería un auténtico atropello á democracia e á dignidade do noso país. Por respeto a este país, pídolle que hoxe non se esconda en medias mentiras e que dé a cara, que nos diga a verdade. Advírtolle que Galiza non está para pagar mordidas nin os favores que lle deba o Partido Popular a Villarmir, favores que polos que é evidente está intentando pasarlles unha factura. Leva moito tempo e sabe cal é o concepto desa factura? Venda ilegal das centrais dos Xallas. Espero, señor Feijóo, que poña fin hoxe a este episodio tan turbio e que se comprometa con algo moi sinxelo, a decir neste Parlamento solemnemente que vostede non vai a permitir nin a segregación nin a venta das centrais dos Xallas. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Ben, señor Feijóo, non se enfade porque falemos da corrupción que hai no seu partido e cales son as derivadas que esta corrupción pode ter no noso país. Creo que hoxe é o tema que máis preocupa aos galegos e ás galegas, que son, en todo caso, quen lle votaron para ser presidente e con quen vostede se comprometeu a defender os intereses de Galiza por diante de outras cousas. Lémbrase da campaña electoral Galicia, Galicia, Galicia. Agora que é PP, PP, PP. Esqueceuse, señor Feijóo, de cales son as súas promesas e os seus compromisos. Mire, vostede formaba parte do goberno que prometeu o AVE a Galiza no 2009. Non sei se se lembra. Vostede díxonos hai uns meses que o Estado xa estaba pagando as peaxes de Rande a Barcala e agora ven a decirnos que aínda está peleando por que se pague. Aclárese, mentiulle aos galegos cando lles dixo que ese era un acordo que xa estaba asinado co Estado ou seguimos pagando esas peaxes con recursos públicos. Vemos que non quere falar de financiamento, non quere falar do recortazo e, sobre todo, non quere falar de que os
os galegos e as galegas nos beneficiemos da electricidade. E claro, falando de electricidade, comprenderá que teño que falarlle de Villarmir e co escándalo da venda das centrais do Xallas e do que pasa coa corrupción do seu partido. Mire, señor Feijóo, creo que estaría ben que nos explicara por que Villarmir lle fai xenerosos donativos á Fundación Fraga. Creo que estaría ben que vostede mesmo nos explicara por que lle adxudicou a dedo toda a xestión dos albergues do Camiño, 1,3 millóns de euros á empresa OHL. OHL, non sei se sabe que forma parte do grupo Villarmir, que esa empresa a preside outro dos imputados por presunta corrupción, por presunto financiamento ilegal do Partido Popular. Creo que este é un tema que ten a suficiente trascendencia como para que vostede non mire para outro lado. E, en segundo lugar, a mí me gustaría, señor Feijóo, que hoxe no tema de Ferroatlántica vostede pechara este capítulo tan escuro. Hai centos de postos de traballo en xogo na Costa da Morte e vostede non pode xogar con eso para pagarlle os favores que o Partido Popular lle deba a Villarmir. A miña pregunta é moi clara. Vai vostede defender o emprego na Costa da Morte, o interese xeral, e dicirlle ao imputado Villarmir que non vai aceptar as súas chantaxes, sí ou non. E, en segundo lugar, teño outra proposta que facerlle en aras da transparencia e que non haxa ningún xénero de dúbidas a respecto de que está pasando con esa trama de financiamento ilegal do Partido Popular e os vínculos coas empresas do Grupo Villarmir. Abramos unha comisión de investigación neste Parlamento donde analicemos todos os contratos, todas as adxudicacións públicas e se o PP está disposto todo o financiamento que veña de Villarmir ao seu partido. Moitas grazas.